23 de abril, día importante en Galicia porque se celebra unha das feiras cabalares máis importantes do noso país, a Feira Cabalar de Moeche. E como en boa feira, hai xente, hai animais e, por suposto, hai polvo e hai churrasco. Bueno, onde vimos? De Villalba, de Jubia, eu veño de Cedeira. Del Val de Narón. Vimos de Ferrolo. É a primeira vez que ves todos os anos. Vengo desde pequeñita. Imagino que a feira aquí en Moeche é un día grande para vos, non? É o día máis grande que hai no ano. O que lle gusta esta modalidade ao que nos dedicamos nós é o mundo do cabalo, Moeche é o máis. Noelia, presidenta da Asociación Ecuestre, 23 de abril aquí de Moeche, día grande, non? Día grande para Moeche, que esperamos todo o ano para este día. Hoxe en Moeche reúnese a xente que cría os seus cabalos e cuida durante todo o ano para lucilos este día. Temos varias probas de andadura galega, teñen que ir centrados no tipo de marcha que van e logo o mellor tempo. Cada ano temos máis inscritos, sobre 250 este ano, máis que o ano pasado sendo domingo. É o primeiro ano competindo, o ano pasado viñen ver. E que tal, como tes o corpo, como están os Ano nerviosa. Bueno, vámoslo a intentar, nunca se sabe. Bueno, o objetivo de hoxe. Pues hacerlo bien y no lastimarse. Vostede aproveitou a ocasión para vender a súa rifa. Claro, para diante. vender as rifas, a ver. Non te foi mal. Ai, pero ainda temos máis, Trae máis talonarios, para Ainda asegurar. temos máis. Bueno, gustan os cabalos, polo menos, ou non? Gustan os cabalos, pero eu teño medo aos cabalos, O sea, gustalle, pero detrás da valla. Sí. Se o cabalo viñera para este lado, non? Ai, non, eu escapo, Non nos gustan os cabalos, pero hai pulpo, hai moitas cousas que comer por aí. O pulpo sobre todo. Estamos aquí desde as 7 da mañán para preparar isto. E ás 10:30, 11, aquí a xente empeza a entrar, a xente madruga cos cabalos. E agora teñen fame, que van facer? Iso non me convence moito, pero de comer o churrasco ás 10:30 da mañá, pa diante. Ven buscar cabalos vos. Sí. Eguas boas. Sí. Veño de momento á taberna, vim tomar un café. Despois, se cae algo a precio, tamén se leva. Xa hai xente aquí, Ui, iso non é nada, espera máis tarde. pero sendo martes. É igual, para traballar non hai, pero para vir de parranda hai xente Iba sempre. che dicir, esta xente Claro. Aquí, non duda. E a veces incluso ten chovido moitísimo, que el agua gusta moito esta feira. Choiva, neve, quento sol, hai xente igual. Senta sair da casa cando quenta o sol, oi? Chova, neve ou faga sol. Di que sí. Home, por suposto. Bueno, hoxe